Gotiña viaxa polo mundo. Bo día, eu son Eu Wade son Rappel Wade e Rappel vouvos a e contar vouvos a a miña contar a miña historia. historia. Como me vou a Bo día, como me vou a eu mover? son... Aquí preséntovos as 4 fases do meu ciclo. Vamos a empezar. Primeiro, chega a evaporación. Uf, que me derrito, que calor, que calor. Despois chega a condensación. ¡Guau! ¡Que guai! Como vou? ¡Guau! De repente empeza a chover. ¡Ai, que dano, que dano! A última parte do meu ciclo é a recolección, que axudo os animais mariños a beber e a moverse, chegando ao mar a través dos ríos ou dos regatos. Agora chega o teu momento. Como me imaxinas? Fai un debuxo sobre min. Vedes, estamos todos conectados. Despraza cada un dos casilleiros ao seu sitio correspondente. A ver se che sale ben. Que bonito e especial agasallo é a auga nas nosas vidas. Podes nos indicar como farías ti para coidala na casa, na escola ou no parque? Escóitote. Agora chega o momento de demostrar o que aprendeches. Arrastra cada icono ao seu sitio. Saberás facelo? Perfecto! Moi bo traballo. Sigue así. Agora que xa me coñecedes un pouco, así como o meu ciclo, recordade o importante que é coidarme e non desperdiciarme. Vale? Bo día, amiguiños. Ata a próxima. Grazas por todo. Ata a próxima vez. Aburiño.